Hola.
Moi bons días a todos e a todas. Damos un saúdo moi especial aos nenos e nenas que nos acompañan neste día importante, neste salón de plenos do voso concello, o alumnado do Centro Terra de Ferrol, de San Xoán de Filgueira, do Sofía Casanova, do Colexio Belén, do Plurilingüe Alaxe e de Ledicia. Moitísimas grazas por acompañarnos, moitísimas grazas pola vosa iniciativa para que neste pleno se trate unha proposta moi importante, que Ferrol sexa candidata ao programa Cidades Amigas da Infancia, aprobando o Consello Local da Infancia e Adolescencia e o Plan de Infancia Municipal. Van a intervir, en primeiro lugar, os protagonistas, precisamente cando falamos de cidades amigas da infancia, o protagonismo da participación e dos propios nenos e nenas que levan moito tempo con esta iniciativa promovida pola Consellería de Infancia e, polo tanto, antes de que falen os vosos representantes, os membros da Corporación Municipal, vou dando a palabra, en primeiro lugar, do Colexio Belén, a Adriana Soto Cruz. Bo día, somos o CLIA, representantes do Consello Local da Infancia e Adolescencia de Ferrol. Somos un grupo de nenas e nenos que están representando ao alumnado dos centros educativos do IES Sofía Casanova, CEI Plurilingüe Alaxe, CEI Plurilingüe San Xoán de Filgueiras, CEI Ledicia e Colexio Belén. Do CEI Plurilingüe Alaxe ten a palabra Paula Rascado Piñeiro. Temos idades comprendidas entre os 10 e 15 anos. Chamámonos Inés, Lois, Jimena, Duna, Sara, Paula, Keila, Álvaro, Elena, Adriana, Miranda, Alex, Ian, Caleb, Oliver e Laura. Neste pleno, ao que vimos, acompañados de algúns profesores e profesoras, queremos presentarles as nosas motivacións e os nosos desexos. Do Sofía Casanova interven a continuación Lois Díaz Barrio. Acompáñanos tamén hoxe rapazas e rapaces do Centro de Educación Especial Terra de Ferrol e temos presentes tamén os compañeiros e compañeiras do IES de Catabois e do Colexio Ludi, que non puderon acudir hoxe ao coincidirlles con outras actividades, pero que tamén puxeron o seu grao de area nos obradoiros previos a este Plan Municipal de Infancia e Adolescencia. Do Sofía Casanova interven Jimena Gómez Ramonde. A nós, como xente nova, o que nos chamou a atención foi que contaran con a nosa opinión e expresar interés polas cousas que nos preocupan, as cousas que nos afeitan e cousas que cambiaríamos. Neste grupo xuntamos rapaces e rapazas de diferentes idades e escolas, pero motivarnos a ver que formando parte do CLIA teremos a oportunidade de cambiar algunhas cousas e descubrir máis sobre os nosos dereitos de infancia e adolescencia. Xa que é normal, estas cuestións non se falan. Motivounos participar tamén o feito de coñecer persoas novas, falar en público e aprender. Do Colexio Belén interven Keila María Campelo Ruiz.
Estamos acostumadas a que ser nenos, nenas e adolescentes algunhas veces non temos voz nin voto. Non importa a nosa opinión e algunhas cousas que decían por nós na vida cotiá non nos aportan ningún beneficio nin cambio. Ás veces escoitamos frases como ti que saberás que eres un rapaz, non sabes ben o que dis, cando sexas maior entenderás. Eu son maior, eu decido, e as cousas non son así. Nós tamén temos opinión, e nas cousas que nos afectan tamén podemos decidir. Do CEI Plurilingüe Laxe ten a palabra Sara Montero López. Sentimos felicidade ao saber que contades con nós e que ides a escoitar as nosas opinións, xa que cremos que podemos axudar moito na mellora de Ferrol e facer que todas as nenas, nenos e adolescentes poidan sentir maior comodidade, seguridade, aprendizaxes e oportunidades para o seu benestar. Do CEIP Ledicia ten a palabra Miranda Lamas Pereira. Gustaríanos que se nos escoitara máis, porque temos dereito a dar a nosa opinión e ser escoitadas, porque nalgúns casos as nenas, nenos e adolescentes sabemos máis do que nos guste a xente maior ve a vida. A súa forma esquecen ou non saben que nos pode afectar na nosa vida cotiá. E por último, do CEI Plurilingüe Laxe ten a palabra Duna Daza Ramos. Tamén desexamos que Ferrol sexa unha cidade na que a infancia e a adolescencia poida participar máis, acolla toda a nosa diversidade e as nosas necesidades reais. Queremos que sexa unha cidade segura, cómoda e coidada, na que poidamos xogar, aprender e vivir como merecemos, porque somos cidadanía do presente e aquí estamos e existimos. Grazas pola escoita e aquí nos tedes para o que precisedes. Moi ben, pois noraboa por todas as intervencións, bichedes o aplauso unánime de todos os membros da Corporación Municipal e dos funcionarios que nos acompañan, por iso noraboa, unha noraboa que quero extender as técnicas que nos acompañaron neste proceso, que foi un proceso de meses intenso para a elaboración desta candidatura e tamén os profesores e profesoras. Xa está rematando o curso, polo tanto, moitísimas grazas pola vosa iniciativa tamén en actividades como esta que, sen duda, complementan moi ben todas as actividades docentes a punto de rematar este trimestre. Imos agora a parte, digamos que, do pleno. E, polo tanto, vamos a iniciar ratificando a urxencia desta sesión. Votos a favor. Queda ratificada a urxencia por unanimidade. E pasamos a proposta, a única proposta da orde do día, que é a proposta de solicitude a UNICEF España para iniciar os trámites para a obtención da condición de entidade local candidata do recoñecemento Ciudad Amiga da Infancia. Ten a palabra o señor secretario xeral do Pleno para dar lectura á proposta que vamos a someter a debate e votación. A iniciativa Cidades Amigas da Infancia, liderada por UNICEF España, ten como obxectivo xeral promover a aplicación da Convención sobre os Dereitos do Neno, ONU 1989, ratificada polo noso país en 1990 no ámbito dos gobernos locais. Cidades Amigas da Infancia ten como visión que todo neno, nena e adolescente goce da súa infancia e adolescencia e desenvolva todo o seu potencial a través da realización igualitaria dos seus dereitos nas súas cidades e comunidades.
Co fin de facer realidade esta visión, os gobernos locais e os seus socios identifican as súas metas, resultados, nas 5 esferas de obxectivos xerais que recollen os dereitos contidos na Convención sobre os Dereitos do Neno. Desta forma, unha cidade ou comunidade conta cunha gobernanza amiga da infancia ao traballar para alcanzar estes obxectivos. Cada nena e adolescente é valorado, respectado e tratado xustamente dentro das súas comunidades. As voces, necesidades e prioridades de cada neno e nena escóitanse e considéranse nas normativas e políticas públicas, nos orzamentos en todas as decisións que lle afectan. Todos nenos e nenas teñen acceso aos servicios esenciales de calidade. Todos nenos e nenas viven en contornas seguras e limpas. Todos nenos e nenas teñen a oportunidade de gozar da vida familiar, o xogo e o lecer. Cidades Amigas da Infancia púxose en marcha en España no ano 2001 e conta co apoio do Ministerio de Mocidade e Infancia, a Federación Española de Municipios e Provincias, FEM, e o Instituto Universitario UAM-UNICEF de Necesidades e Dereitos da Infancia e Adolescencia IUNDIA e UNICEF España, que constitúen a Secretaría Permanente da Iniciativa. A través do recoñecimiento Cidade Amiga da Infancia, UNICEF, Comité Español, destaca aqueles gobernos locais comprometidos cos 5 obxectivos de dereitos anteriores, que aplican a nivel local un modelo de xestión desde un enfoque de dereitos do neno, e que o fan baixo o sistema de gobernanza que favoreza a coordinación interna e externa, que promova e xere mecanismos reais de participación infantil e adolescente, e que conte cunha estrategia a longo plazo para incorporar a infancia e a adolescencia no centro das políticas e accións impulsadas desde os gobernos locais. A Secretaría Permanente da Iniciativa Cidades Amigas da Infancia determinará se lle concede a condición de municipio candidato, de acordo co establecido nas bases do recoñecimiento da convocatoria de aplicación. Consideramos que Cidades Amigas da Infancia e o recoñecimento Cidade Amiga da Infancia favorecerán os intereses da poboación en xeral e da infancia en particular. Consideramos, ademais, que o noso municipio cumpre cos requisitos estipulados nas bases da convocatoria aberta por UNICEF España, pois ya conta co segundo Plan da Infancia e Adolescencia que foi aprobado en sesión da Xunta de Goberno Local o día 8 de xuño de 2026. E manifestamos a nosa vontade de contribuir activamente á difusión e aplicación da Convención sobre os Dereitos do Neno na nosa localidade. E, por todo iso, o Goberno Municipal, a través da Concellería de Igualdade, Muller, Familia, Infancia e Multiculturalidade, achega o presente acordo para o seu debate plenario, proponéndollo ao Pleno Municipal solicitar a adopción do seguinte acordo. Solicitarlle a UNICEF España iniciar os trámites para a obtención da condición da entidade local candidata do recoñecimento Cidade Amiga da Infancia, así como contar co seu posterior apoio e colaboración para o desenvolvemento, a mellora continua e a innovación das políticas de infancia e adolescencia na nosa localidade. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Infancia. Pois moitas gracias, señor alcalde, e moi bo día, compañeiros e compañeiras de corporación. Bo día a todos estos nenos e nenas que hoxe nos acompañan, así como a seus profesores e titores que tamén lles acompañan, porque hoxe é o día dos nenos e das nenas, é o día de escoitar e de atender a este grupo de escolares que han participado en poder llevar a cabo e traer hoxe a pleno este acordo. Han traballado moito durante moitos meses dunha maneira silente, pero con moito traballo.
agradecerlle aos centros escolares que están hoxe presentes, pero tamén hai 2 centros escolares que tamén han participado e que non han podido vir por motivos de axenda, de excursións e demais. Dito isto, tamén teño que agradecer, bueno, pois a mis compañeiros de corporación que han participado e que ha sido un traballo que se ha feito de unha maneira transversal, de unha maneira consensuada. Dito isto, hoxe é un día moi grande para Ferrol. Sentímonos, eu creo que todos nos sentimos orgullosos de ver a esta xuventude, a estos nenos e nenas que son o presente de Ferrol, pero tamén son o futuro, ¿no? O futuro que está por vir. Hemos escoitado, caramba, algunos deles dentro de unos anos ben poden estar sentados nestas bancadas, ¿no? E bueno, dito isto, a proposta que se trae hoy a pleno, que esperemos, bueno, pues que sea aprobada por unanimidade, non é unha mera tramitación administrativa, ¿no? Posto que presentar a candidatura de Ferrol como cidade amiga da infancia é un compromiso público e colectivo, ¿no? con o benestar de os nenos e as nenas desta cidade. Un recoñecemento de que as súas voces importan, de que os seus dereitos non son un ideal abstracto, senón unha responsabilidade concreta que este goberno asume. E hoxe, neste salón de plenos, bueno, pois temos a mellor proba de que este acordo é necesario, pois os nenos e as nenas que están aquí presentes, que acabamos de escoitar, palabras moitas veces, bueno, pois para estos nenos esa palabra de escoitar, pois moitas veces está olvidada, posto que por ser menores moitas veces non se lles escoita, é fundamental, non? Bueno, pois que este pleno municipal escoitar esta voz da infancia, como dixen, non é un xesto simbólico, non? Sino que é exactamente que a ciudad amiga da infancia, Ferrol, ten que ser recoñecida para poder escoitarles. Polo tanto, gracias a todos eles por esta participación e bueno, por recordarnos tamén que non se nos olvide que hai que traballar cada día para estes nenos e nenas. Polo tanto, bueno, pois simplemente agradecerlles o traballo, que sigan traballando, que non perdan a ilusión. En ese CLIA ten moito que facer, porque o CLIA todavía está empezando su recorrido. Nada máis, moitas grazas, reitero as grazas por o traballo. Moitas grazas, señora concelleira. Polo grupo de Ferrol en Común ten a palabra a señora Purriños. Moitas grazas, señor alcalde, moi bo día. Bueno, hoxe é un día moi bonito fora, pero como dicimos ao entrar, moi bonito dentro. A verdade é que vervos, vir con esas algúns nervios, outros con esa cara de alucinante, ¿no? Porque aquí é un pouco así abraiante o que vemos, pero a verdade é que tervos aquí é o auténtico prazer. Moitas veces como políticos e políticas non somos conscientes do que tamén temos que escoitarvos e tamén temos que ter unha visión cara a infancia e adolescencia que moitas veces se nos olvida, vamos a decir así. Por outra banda, bueno, queremos dicir que evidentemente apoiamos esa candidatura para a Cidade Amiga da Infancia do UNICEF, pero tamén queremos incidir na importancia do que leva esta candidatura, porque conleva, como ben dicía a primeira rapaza que falou, que non me acordo do seu nome, esa creación dese CLIA, que realmente é importante. Ter a UNICEF como base, podemos dicir que sí que nos vai axudar, ¿no? En certos aspectos e tamén en certas experiencias, pero que realmente nos vai axudar a cidade é eso, é ese consello, porque aí a participación sí vai ser real. Aí sí, como falades vos, vamos a escoitar os vosos dereitos, vamos a ter que preguntarvos, que moitas veces tampouco facemos, e, por suposto, darvos esa motivación da que tamén falabades e tamén nos dicíades hoxe aquí. Quero dar as grazas, pois un pouco como decía Elvira, primeiramente a vos,
por estar, por pensar e por dicirnos dunha vez aquí que tamén importades e que a nosa visión adultocentrista ten que quedar xa dunha vez nun caixón e empezar a darvos os coñecementos e a palabra como ben merecedes. Por outro lado tamén dar as grazas, como non, ás profesionais da educación social, Tania e Raquel, por unha vez máis explicar e unha vez máis traballar cara a unha adolescencia cos seus dereitos bueno, ter esa realidade, esa visión do bo trato cara a este colectivo en xeral. Por último tamén, pois, unhas grazas especiais a Elvira que loitou, que sabemos que foron uns meses de moito traballo, que puxo todo o seu empeño e que hoxe estamos aquí tamén moi gracias a ela. Si que é certo que nos gustaría tamén dicir que esta concellería traballou, loitou e levou o peso, pero que isto é unha cuestión transversal e non lo acaban de explicar. Non solamente pertence a esta concellería, todas as áreas deberían estar implicadas e así demostrar demostrarles a eles e a elas a importancia que realmente ten. Bueno, sin nada máis, eu quero agradecer de novo ao alcalde, ao goberno, aos grupos da oposición, ás traballadoras e, por suposto, a vos. É unha maravilla. Podedes vir cando que irades. Estamos cos brazos abertos e estamos deseosas e deseosos de escoitarvos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Polo Grupo Municipal do BNG ten a palabra a señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, moi bo día a todos e todos. É un placer, voume repetir un pouco que xa dixeron as miñas compañeiras, pero de verdade é un auténtico placer ter neste pleno tan cheo de xuventude e sobre todo con ganas de traballar e mellorar a súa cidade. Tamén para que Ferrol sexa declarada amiga da infancia, non? Que este é o paso que hoxe queremos dar. Que Ferrol sexa declarada unha amiga da infancia pasa porque sexa a propia infancia e vos, a mocidade, a que sexades vos que a voz deste conxunto, non? Que vos digades cales son os vosos problemas, que digades cales son tamén os vosos dereitos, que necesidades tedes, mellorar os espacios públicos, planificar e mellorar servizos destinados para vos, promoverse unha igualdade de oportunidades, como xa dixen, co fin de que unha cidade é un mundo mellor, ao fin e ao cabo, para vos, que sodes os que realmente o futuro da nosa sociedade. Grazas a todos e cada un de vos que estades aí para facer de Ferrol estades traballando para que sexamos declarados cidade amiga da infancia. Esperemos que UNICEF teña ben aceptar a proposta deste Concello e sexamos declarados cidade amiga da infancia para mellorar esa participación real desta infancia e xuventude que hoxe temos aquí. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Reina. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, agradeceros enormemente que estedes hoxe aquí. Pola nosa banda, só podemos decir que rotundamente sí, vamos a apoiar esta proposta, e non só por unha razón, senón por múltiples motivos. O meu compañeiro Germán me apuntaba hai un minuto que realmente hoxe todos e todas vos conseguichedes que este sexa un pleno exemplar. A verdade é que hai poucos plenos en que a vontade popular sea tan respetada e manifestada desta maneira. Isto, o procedimento que levou, o procedimento que se levou a cabo para levar a cabo esta proposta é unha proposta que parte do que todos e todas vos queredes, que esa proposta consigue que falemos todos os grupos municipais, cada un coas súas propias ideas, e que froito dun consenso aquí estemos todos e todas para aprobar algo que é unha evidencia, pero que non é unha realidade, é que todos e todas vos non só sodes o futuro, senón que sodes o presente, que sodes persoas co suficiente capacidade para opinar e para decidir sobre as cousas que os afectan, como
Como comentábamos ata aquí, e se este motivo non é suficiente, creo que despois de escoitar a Adriana, Paula, Lois, Jimena, Keila, Sara, Miranda e Duna, que sodes só un exemplo de todo o que nos podedes aportar, sodes os representantes dos vosos compañeiros, creo que é unha mostra, é unha lección clara de que o que toca de ahora en diante para aquelas políticas que vos afectan é que vos faledes e nos escoitemos. Por todo iso, agradecer enormemente a vosa implicación, a vosa participación e animarvos a seguir participando para decidir o día a día da nosa cidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Turno de peche, señora Miramontes. Bueno, pois xa para pechar teño que reiterar as grazas a mis compañeiros que están aquí en esta bancada, dar as gracias como xa he dado antes, reitero tamén aos nenos, as nenas, aos profesores, aos titores, as dúas persoas que son as conductoras, no, de todo este traballo, e bueno, simplemente dicir que esperamos estar á altura do que eles nos soliciten, nos pidan, e nada, moito ánimo a seguir loitando por os vosos dereitos, que os políticos estemos aí tamén con vos, todos nosotros, vamos. Moitas gracias. Pois moitas grazas, señora Miramontes. Imos a proceder á votación da proposta que levaremos a UNICEF España para ese recoñecemento de Cidade Amiga da Infancia. Votos a favor. Sí. Señor secretario. Queda aprobada a proposta por unanimidade. Moi ben, pois aprobado por unanimidade. Grazas de verdade pola vosa participación. Imos a entregarvos un agasallo cando vayades saindo do salón de plenos en nome da Corporación Municipal, unha pequena lembranza deste día. Vades saindo cando levantemos a sesión e despois vades as escaleiras do hall principal que nos vamos a facer unha foto para lembrar este día. Polo tanto, moitísimas grazas a todos e todas, os compañeiros e compañeiras de corporación, os funcionarios municipais que nos acompañan. Levantamos a sesión. Moi bons días.